traemos unha cuestión que, sinceramente, debería suscitar máis preocupación nas forzas políticas e, infelizmente, comprobamos que non é así, porque o BNG foi durante moito tempo a única formación que rexistrou iniciativas ao respecto, cando estamos falando dun abuso continuado que provoca situacións que son, ao noso xuízo, injustificadas. E, por tanto, o que queremos é que tamén todas as forzas políticas, se non o saben, o cal sería unha irresponsabilidade, pasen a ter coñecimento e, ademais, se pronuncien ao respecto. De que estamos a falar? De que Telefónica, a través de Movistar e a Liga, a partir dunha nova resolución xudicial, xa non é a primeira que se produciu no ano 2024, están a proceder ao bloqueo de páxinas web executado masivamente para a protección para a protección de contidos audiovisuais. Esta nova resolución confirma, efectivamente, algunhas sentenzas anteriores, algunhas xa do ano 2022, neste sentido. Mas tamén hai que saber que esta autorización para que se actúe desa maneira ten algúns condicionantes que non se están cumprindo, e un deles chave é que non afecte terceiros, é dicir, que non afecte páxinas web lexítimas. O feito de combater a piratería de contidos audiovisuais non pode ser pretexto para o bloqueo de páxinas lexítimas, mas a realidade é que isto é así. Comezouse o bloqueo por URLs en primeiro momento, agora por IPs de webs que supostamente emiten contido protegido. O problema é que webs que utilizan Cloudflare, ao bloquear unha IP, limitas o acceso á web pirata e a todas as demais que comparten IP con ela. Trátase, por tanto, de bloqueos, como decía, totalmente indiscriminados, que teñen graves consecuencias para moitos negocios e webs lexítimas, con moi diferentes contidos. Cloudflare, en aras dunha maior privacidade e seguridade, así como para evitar ataques, introduciu o sistema ECH que impide coñecer a navegación de persoas usuarias, e isto levou a que a Liga pasase, a través das operadoras, a bloquear o acceso a miles de páxinas, moitas delas completamente lexítimas e sen contido pirata. E tamén se ven afectados os servizos CDN que serven para simplificar a entrega e que agregan moitos sitios web baixo unha mesma IP. Así, que acontece? Que todos os días que hai partidos se producen múltiplas interrupcións e miles de webs e plataformas quedan bloqueadas. Lóxicamente, isto afecta máis aqueles partidos que poden ter máis interese público e pois o que estamos comprobando é que a afección pode se dar a plataformas de pagamento, a portais oficiais de distintas administracións públicas, mesmo a rede social webs, por tanto, de tipo diverso. Estamos falando de millares de webs que foron fechadas neste tempo por petición da Liga. Como decía, nas sentenzas inclúese a salvagarda de que as medidas adotadas non podan implicar ou provocar danos a terceiros, porén resulta evidente que cada vez máis os bloqueos están afectando todo tipo de empresas, redes de pagamento, como dicía, páxinas mesmo de institucións que ademais ven afectada a súa reputación pola sospeita de difundir contidos que vulneran dereitos, cando na realidade isto non é así. Nos entendemos que é lexítimo tentar protexer a propiedade intelectual, ninguén discute iso, mas como mínimo é controvertido que isto se poida facer afectando negocios lexítimos. A dificultade que pode haber para identificar aquelas webs que incumpren non debe levar a que se establezan bloqueos a aquelas que están dentro da absoluta
legalidade, porque ademais a sentenza non o permite, non habilita para que iso sexa así. Por tanto, o BNG reclama ao Goberno do Estado que actúe. É verdade que hai unha sentenza xudicial, pero se hai que establecer unha regulación diferente, pois haberá que facelo, porque o que non é posível é que se vexa que aquí se están vulnerando dereitos e que o Goberno non faga absolutamente nada para protexer eses dereitos. Nos somos conscientes de que pode haber unha certa dificultade, mas é evidente que non é imposible. Por tanto, o que reclamamos é que se actúe no sentido, finalizo, de que os bloqueos sexan realizados de xeito máis preciso, afectando únicamente URLs concretas, que se establezan protocolos para que sexan os hostings os que realicen o fechamento da web ou faciliten o dato do webmaster, o que permitiría retirar únicamente o contido ilegal, se articulen mecanismos para impedir o bloqueo de IPs por parte das operadoras, pois afecta máis webmaster e usuarios non relacionados con eses contidos. En definitiva, que se salvagarden a propiedade intelectual, pero que salvagarden tamén os dereitos de terceiro. Moito obrigado.